considero persoalmente que dos máis relevantes que temos agora mesmo en riba da mesa como sociedade, como país e como clase política, e foi un dos motivos polos cales eu decidín dar un paso á participación activa nun proxecto político. Non é ningunha novidade que a corrupción é a gran lacra que máis danou ao estado de benestar e que máis dano fixo no noso país nos últimos anos, e que hai un rexeitamento masivo e absoluto por parte de toda a cidadanía con respecto aos múltiples casos de corrupción e de prácticas pouco éticas que se viñeron dando tanto dentro das organizacións políticas como dentro das administracións, como dentro, sobre todo, dos executivos de múltiples cores. De feito, se produciu un calado e unha repulsa tan grande dentro dos cidadáns e cidadanas que en todas as enquisas, sobre todo nas de maior credibilidade do país aínda a día de hoxe, como por exemplo é o caso do CIS, aínda que xa se comentou en pleno, pois sigue sendo considerado a corrupción o segundo gran problema para a cidadanía, xusto despois do desemprego e do traballo. Sin lugar a dúbidas, é algo que hai que ter en conta, máis que este por diante de preocupacións como poden ser o sistema sanitario, a educación e outras cuestións que son de gran calado na nosa sociedade e que hai un amplo consenso. Nesto, con respecto ao rexeitamento á corrupción, hai un amplo consenso tamén. Creo que, incluso dentro das forzas políticas, hai un amplo consenso, polo menos de cara á galería, de decir que hai un rexeitamento absoluto á corrupción. Sabemos que a opinión pública ten esa percepción debido a que se contan con máis de 1000 causas abertas por todo o Estado todavía e centos de imputados cando só existe unha vintena cumprindo condena en algunhas das cárceres do noso territorio nacional. E non é solamente grave porque sexa algo socialmente reprobable, antiético, senón porque custa moitísimos cartos ao erario público. Cífrase que entre 10.000 e 40.000 millóns de euros anuais, entre o 1 e o 4% do PIB, e isto non é solamente porque sexa un despilfarro que non podemos asumir e porque é un roubo e unha estafa, sino porque isto está custando moitísimos recortes no estado de benestar e nos servizos que son necesarios para toda a cidadanía, ao mesmo tempo que se sufriu o impacto dunha crise que foi moi nociva e que tamén afecta a outro tipo de políticas tanto estruturais como profundas do funcionamento das institucións, como pode ser tamén as activacións da economía cando se exixen uns axustes económicos por a falla de liquidez exterior. Temos casos máis que mediáticamente aireados de malversación de fondos públicos e demais. Ás veces parece que é repetitivo nomealos constantemente, pero é que non podemos olvidalos porque son a orixe de todo isto, é orixe e síntoma. Bárcenas, Granados, Bankia, Nós, Urdangarín, Eres, Púnica, Os Puyol, poderíamos seguir infinitamente. Significaron unha disminución de máis de 5.000 millóns de euros para a facenda pública. En Galicia temos casos como Pokémon, Orquestra, Campeón, Baltar, Conderroa, Operación Patos, tamén por múltiples concellos unha infinidade de casos que amosan unha terrible lacra que sufrimos tamén en Galicia e que amosan un nivel de corrupción estrutural do sistema político galego sin precedentes. E máis alá da nosa denuncia e da denuncia que poden ter todas as organizacións, o que si observamos sí que hai unha intolerable pasividade e persimidade por parte dos partidos que neste caso a nivel Estado e a nivel de distintas comunidades están actuando con total persimidade. Non quero decir que públicamente nunca van a defender que están a favor da corrupción, pero polos seus feitos amosan todo o contrario. Vemos que hai unha total pasividade con respecto a tomar medidas reais. Nos escudamos na xustiza, sabemos que os procesos teñen que ser primeiro investigados polas forzas de seguridade, policía, investigación científica, etcétera, e que teñen que ter uns procedementos judiciais, pero que está claro é que incluso hai certos tipos de corrupción que son considerados legais, pero que están totalmente penalizados e teñen a oposición da opinión pública. Polo tanto, ademais das accións judiciais e policiais, nos reclamamos, e sempre viñemos reclamando, pois accións políticas claras e contundentes e para ir á orixe e ao trasfondo real desta corrupción. Esta corrupción incluso a que está considerada legal, pero que para nós é absolutamente infame. Por exemplo, falo das portas xiratorias
as famosas portas xiratorias nas cales os expresidentes, exministros do país, exconselleiros e excargos de todas as cores acaban nos consellos de administración das grandes empresas que acaban tendo tamén contratos ca administración ou que acaban tendo un trato de favor por parte dos poderes públicos. Isto é algo totalmente inaceptable e que ten o rexeitamento de todos e de todas. Iso é unha lacra que nos dana e nos fai perder a legitimidade absolutamente. Non quero entrar tampouco en facer ningunha acusación concreta a ningunha organización, aínda que sinto decir e moleste que o Partido Popular ten o trending tópico, está na Champions League dos casos de corrupción e de portas xiratorias, pero me gustaría saber se que se fixeron legislación aquí na Xunta o ano pasado se aprobaron unha lei que tiña na súa exposición de motivos un texto que quero ler aquí, a Lei 1/2016 do 18 de xaneiro de Transparencia e Bo Goberno, que decía o seguinte: os mecanismos de transparencia de bo goberno funcionan como contrapesos que garanten a protección da cidadanía fronte a hipotéticas arbitrariedades do poder público e uso indebido dos cartos e o patrimonio público. As incompatibilidades das persoas que exerzan altos cargos, a publicidade das actividades do goberno e o exame do cidadán de toda esta información supoñen mecanismos de control e de limitación do poder estatal ante as liberdades civís. Isto foi unha lei que utilizaron moito en campaña electoral. Nos xa saben que incluso propuxemos nas Cortes do Estado que as portas xiratorias foran prohibidas na Constitución, a reforma constitucional, para que foran prohibidas expresamente, porque consideramos que é a orixe de gran parte desta corrupción que, repito, non nos podemos permitir nin os cidadáns, nin as administracións, nin o Estado de Benestar, nin a Sanidade, nin a Educación se pode permitir isto. Entón, lle preguntamos en concreto, pois exactamente para o debate en comisión, cales son as actuacións que está a levar ou vai a levar o Goberno galego, tanto para aplicar esta lei, como para tamén estender e clarificar estas incompatibilidades dos cargos políticos, altos cargos da Administración galega e directivos das empresas públicas unha vez que finaliza a súa responsabilidade pública ou prestación de servizos e, sobre todo, como están a aplicar estas medidas, esta regulación das portas xiratorias aos membros que recén cesaron dos seus postos neste novo período, porque aí fora a xente que está mirándonos con a atención necesitan saber que se van a tomar medidas e se o Goberno galego non as toma, nos vamos a mostrar toda a nosa contundencia para que así o fagan, para denuncialo, para exixirlle que o fagan. Señora Santos, a súa primeira intervención clavou exactamente os 8 minutos. Parece de verdad que increíble. Para responder ten a